Ribeira abre o prazo de prescrición para a Escola de Teatro Infantil e Xuvenil. Os interesados teñen diferentes prazos para anotarse dependendo de se renovan ou se queren anotar por primeira vez. O Departamento de Cultura de Ribeira vende a anunciar que no mes de xuño se abrirá a preinscrición para a Escola Municipal de Teatro na categoría Infantil e Xuvenil. A concelleira desta área afondou sobre o vindeiro curso de teatro. As clases de teatro comezan na segunda quincena de setembro e pois haberá clases de teatro para o grupo infantil, que é ata os 12 anos, e logo dos 13 ata os 17 pois abriremos prazas para un grupo xuvenil. En total, os grupos serán de 20 prazas para cada categoría e terán preferencia pois aqueles alumnos ou alumnas que estiveron xa outros anos. Que non vos amedrente iso, eu animo-vos a todos e a todas pois a anotarvos e a desfrutar do teatro, a probar. E apunta que o prezo é alcanzable para todas as familias. Estamos falando de dunha matrícula que xa leva así durante moitos anos, estamos falando de 127,92 euros todo o ano, co cal pois iso é un prezo que poden asumir todas as familias e aínda así hai pois algúns descontos dependendo pois uns tipos de requisitos que se cumplidos ou non se vos poden aínda facer. Estarán publicados nas bases, vale, toda esta información que vos estou dicindo, pero iso, pois eu penso que o teatro, igual que moitas outras actividades, non? Haberá dous prazos para a presentación de solicitudes. Por un lado, do 9 ao 18 de xuño, o alumnado que queira continuar poderá renovar a praza e cando se peche este período haberá unha nova inscripción do 19 ao 30 de xuño para novos integrantes. É unha vertente na que se poden aprender moitísimas cousas, ademais, por suposto, de desfrutar, non? De que todos e todas podedes desfrutar diso, pero creo que é pois un tipo de actividade que vos pode dar o día de mañá pois moitísimas facilidades de cara á comunicación en público, pois a retención, o diálogo, pois practicar diferentes tipos de expresión e iso, o dito, por suposto, o máis importante, desfrutar dese tipo de actividades. Aínda que hai un mínimo de 10 participantes por grupo para que se poida desenvolver cada unha das dúas categorías. O ano pasado pois nos quedamos aí a piques, non, de conseguir formar un grupo xuvenil, pero que por falta de xente, de mozos e mozas, pois non pudemos leválo adiante. Así que, pois non sei, todos os que tivestes a oportunidade de vir, non, ao auditorio ao longo deste ano, que imos para cumplir ese primeiro ano, pudestes ver a mostra de teatro maravillosa e vos poden gustar, chamar a atención todo iso, pois aquí tedes a oportunidade, no Concello de Ribeira tedes a oportunidade de poder aprender, practicar ese tipo de cousas. As clases comezarán na segunda quincena de setembro e rematarán na primeira semana de xuño do 2026, coa posta en escena dun espectáculo teatral por parte do alumnado participante. Os ensaios serán no Auditorio Municipal un día a semana. Os martes de 7 a 8:30 será para o grupo xuvenil e os xoves de 6:30 a 8 para o grupo infantil.